A oferta da Illa de Arousa durante o verán vai máis alá das súas praias e as súas paisaxes. A cultura ten un oco importante na súa programación estival con eventos como Mar unha Flor, un festival cultural que inclúe numerosas actividades con actuacións artísticas en diversos campos. Por ofrecer cultura tamén no verán. Por ofrecer non só praias, non só gastronomía, non só a simpatía da xente de aquí, non só o acolledoras e acolledores que son, senón que tamén poidamos disfrutar de música, de exposicións, de teatro, de programación infantil, de moitos aspectos que abrangue o Mar nunha Flor. A principal novidade deste ano son as actuacións pros máis pequenos. Fixemos moito fincapé en ampliar a programación infantil. Hai 4 espectáculos infantís, todos eles de balde, que van ser aquí, neste lugar, coincidindo co día 15, que é a data do pasamento de Rosalía Larraitz Urrusola, que é unha marionetista que leva toda a vida en Galicia, aínda que é de orixe vasca, fará o seu espectáculo A Viaxe de Rosalía, cunha marioneta de Rosalía que Uxía tamén utilizou nun videoclip. A programación complementase con numerosas actuacións musicais, unha actuación de improvisación teatral, exposicións, documentais e cine. Dentro do espazo musical destacan a actuación de Sheila Patricia e a presentación do novo disco da Pedreira. Algo que nos fai tamén unha especial ilusión. Vai vir aquí unha muller que viviu durante un tempo aquí e que acaba de editar un disco fantástico que se chama Segmento Cantábrico, agora vive en Asturias, pero ven aquí a presentar este disco, faille moitísima ilusión facelo no Museo da Conserva e vai falar un pouco sobre o proceso, do que significa a creación dun disco, non? O festival terá lugar do 12 ao 20 de xullo, rematando xusto para o comezo das festas patronais da illa. Os eventos son todos gratuitos, a Gaso de Pedreira, o Impro Show e o de Corazóns. As entradas están á venda no Bar Museo e na Administración de Lotarías de San Xulián.